son Lúa, a mascota da biblioteca. Sabedes unha cousa? Outro día pola tarde vin ao colexio e din un paseo polos corredores. Entrei nas clases de 3 anos. Tamén nas de 4. E por suposto nas de 5, pero non atopei a ninguén. E pensei, a ver se ten libros estes nenos e estas nenas por aquí. E sí, atopeinos en caixas, en estanterías, en riba dunha mesa. E tamén vin que xa había preparados uns recunchiños para os vosos libros. E descubrín que tiñades contos moi bonitos. Pero eu o que quería era invitarvos a vir á miña biblioteca, porque nela teño moitísimos máis libros. Hola, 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 benvidos a todos e todas, xa estamos na biblioteca, vola vou a presentar. Teño libros que falan de animais, plantas, ríos, escolas, moitas cousas, para que aprendades moito, moito, moito. Tamén teño libros moi divertidos. Estes últimos están todos marcados cunha pegatina vermella para que saibades cales son. Mirade, tedes que vir a visitarme, como fan os nenos maiores, vale? Eu estou moi contenta de que veñades sempre que queirades. Tamén podedes vir polas tardes, pero claro, acompañados de vosos papás. Ahora voume a poñer un pouquiño seria. Cando veñades, tedes que cumplir unhas normas, igual, igual, cos maiores. A biblioteca ten 2 portas, pois nós solo imos a entrar pola porta de fora. Thank you.
non se pode comer nin beber dentro. É unha zona moi especial. Temos que falar moi baixinho. Para coller os libros, temos que usar estes marcadores. Tranquilos, a profe vai explicar o que hai que facer. Os ordenadores só os usamos cando as profes nos dean permiso. Por suposto, os libros non se poden romper. E sempre, sempre temos que deixar todo moi ordenadiño, igual que nas clases. Bueno, nenos e nenas, ponme a despedir. Moitas gracias por vir e ata pronto!